O Nadal está xa a volta da esquina e pronto a cidade estará de novo iluminada de ilusión. Unha luz que a Asociación Bonomía quere facer chegar a todos os nenos e nenas da cidade de Lugo. Por iso, estes días, os móviles na sede da Asociación Lucense non paran de soar. Traballan a contrarreloxo na que será a súa cuarta campaña de Nadal, Ningunha Árbore Baleira, un proxecto vinculado o nacemento como colectivo social. Bonomía nace en el 2015 e nace con su primer proyecto, que es Ningún Árbol Vacío. En Ningún Árbol Vacío lo que trata es de llevar regalos por el Día de Reyes a familias de Lugo que tienen escasos recursos económicos. Queren repetir o éxito de anteriores campañas onde fixeron entrega en torno a 500 regalos. Contamos con un número aproximadamente de ocho entidades, de ocho asociaciones, ONGs, que son las que se encargan de la selección de los niños y de las niñas. A día de hoxe xa contan con suficientes solidarios, pero animan a seguir inscribíndose na web para ter raíñas e reis de reserva. Como colaborar? 5 pasos sinxelos. Regístrese na web da asociación. Recibirá carta dos reis magos dun neno de Lugo de familia con poucos recursos. Merque o seu regalo, nunca un importe superior a 30 euros. E deposíteo nun dos 7 puntos de recollida que haberá na cidade. O 6, Día de Reis, farás entrega do regalo aos seus destinatarios. Un acto solidario e necesario que cubriron con esforzo as 3 creadoras desta asociación altruista. Un niño, unha niña dunha familia con escasos recursos económicos que poda recibir un regalo novo e o regalo que ha solicitado e que ha estado deseando en os últimos meses, iso obviamente era unha necesidade. En marcha está desde outubro esta campaña que conta co apoio das institucións públicas da cidade. Esta fin de semana chegarán as primeiras cartas a raíñas e reis magos que este Nadal repartirán ilusión entre os nenos e nenas lucenses.